É hora de regalo. As mozas van arriscando as... Aínda que non o pareza, xa hai que ir pensando no folión de carros que se celebrará en Chantada a finais de agosto. A asociación organizadora fai un chamamento ás carroceiras e carroceiros do mundo para que vayan inscribíndose e reservando a súa plataforma ou carro. O tempo compre e ser previsores sempre axuda. O tema organizativo xa fai desde outubro do ano pasado que estamos xa nelo e agora neste mes, debido ás diversas solicitudes e preguntas que nos fan pola rúa, pois decidimos adiantar un pouco o plazo de inscripción para o folión 2018. Digamos que o plazo comeza o lunes día 4 do mes de xuño e vamos a ter un certo orden de preferencia para os antigos, o sea, os que xa fixeron outros anos, pois tirán un certo marxen de tempo de maniobra, e os novos, que hai moita xente que nos solicitou xa plataformas pola rúa, pois por orden de inscripción. Entonces avisamos así a todo o mundo que xa teña pensado facer carro ou carroza, pois que se poña en contacto con nós, fagan unha simple solicitud, que non é tampouco moi complicada, é moi sinxela, e, sobre todo, para facilitarnos a nós o tema organizativo e para poderlles dar o máximo de materiais e poñerles as plataformas en condicións. Temos que dicir que tamén xa fai 15 días que estamos reparando nelas, xa hai un par delas xa restauradas e que xa as levaron, entonces digamos que para nós sería unha gran axuda que a xente se puxera en contacto con nós para facilitar a organización deste ano. Non existe data límite, pero as limitacións virán dadas pola disponibilidade de estruturas para a montaxe das distintas historias da tradición local sobre rodas de carro tradicional ou modernas plataformas tiradas por vacas do país. Por outro lado, avances tamén na promoción desta festa de interese turístico que é tamén parte da identidade chantadina. Un deles é a nova da introdución dun apartado dedicado ao folión no Ecomuseo de Arxeriz, un proxecto que avanza con firmeza. Iso é unha iniciativa que tomamos xa desde que iniciamos nesta andadura do folión de carros, como nova xunta directiva. Digamos que é unha proxección do folión de carros de Chantada, que nadie pense que o folión de carros vai desaparecer de Chantada e que se vai levar de aquí, ni moito menos. Digamos que é unha forma de promocionalo e a día de hoxe o Ecomuseo de Arxeriz é un referente a nivel nacional neste de etnografía e patrimonio, co cal penso que é unha boa iniciativa.